Xa vimos o que fixo Rosa e todo o equipo do Galicia Bonita na desfeita que teñan armada as irmás de Exipto en Boiro. Pero canto lles valeu facelo? Pero non nos chegaron os carros. Non. Quédome sen diñeiro. Imaginas canto lles puido valer facer o encintado e repicado da fachada principal? Que o contraten para moitas fachadas porque traballa moi ben. Ou canto lles custou poñer a tella na cuberta? Se che gustou o programa e queres coñecer toda esta información, preme na ligazón. Ademais, o equipo do Galicia Bonita calculou canto che gustaría se o queres facer por ti mesmo.